Lisardo, moi boas noites, que lle pasa? Vexo vostede mal, como sempre, menos mal que temos o doutor ali, Boas noites, ollos, bolas. Usted un pouco de conto ten tamén. Hoxe vou morrer de verdade, Vai xola. morrer. Sí, pero Preparado vos para o peor. Ten bon color. sempre ven mal, pero sae ben do lugar. Ten bon color. É Ai, verdade. morro ya, Dios, Dios. Ten bon color. Que desgracia. Hombre, Lisardo, ¿qué tal, hombre? Moi buena, ¿Cómo vamos? ¿Cómo vamos? Vou mal. Va mal, es raro día que vaya Hoxe mal. vou también. morrer, hoxe morro de verdade, ya, Dios. Va a morrer, hombre, va a morrer, va a morrer. ¿Qué es lo que le pasa? A ver, dígame usted. Teño o corazón a 200 por hora, Dios mío. Pareceme que o sinto latir nas orellas, ya. Puede ser taquicardia. Ai, non sei. Déjeme aquí o brazo que voy a tomar el pulso. Déjeme aquí. A ver, déjeme mirar. Ahí está Tomo un que quero, reloj de pero non chulo, me tomo pelo, que ainda teño menos cagalloso. No, o pulso ten o normal, non está Pois fora do eu pulso. estou moi mal, eu teño o corazón. Noto como se me la tira dentro da cabeza, Dios mío, parece que o teño metido nos A ver se é ollos. problema do oído. Espera aí, déjeme botarle un... Ai, Dios mío. Pero que... Que Está desgracia. quieto, pero que trae aquí, hombre, pero que trae aquí. Ainda por riba a tope de volumen, pero usted... Ai, ese é un trebello que eu comprei na teletienda. Que? Sei que é o último que hai en audífonos. Bueno, María, pero usted para que quer un audífono? Está xordo. Pero, mire, din que co isto podes escoitar conversacións a 100 metros de distancia. 2 horas abo que fago ás tardes, vou-me ali para a iglesia. E poño-me ali detrás do confesionario, ali a 5 ou 6 metros, e escoito todito o que lle contan as mulleres ao cura. Bueno. Que chirvo. Pero usted... Pero usted é un calamidade, hombre, usted é un calamidade. Eso non se pode facer, que a confesión é un acto sagrado. Non, Xa señor. parrachá. Eso non se pode É que quere que fa? Agora na televisión polas tardes non botan a máis que atrapalladas. Pois vaya Aburro-me por ali na casa. Vayas a echar. Por certo, o martes pasado foi-se confesar a súa muller. Ai, miña Lari, non, pero ela pecador non ten. Se cada vez unha mentiriguinha por aí, se cadra ten mentiriguinha. A miña Lariña puxo buscarme. Se máis corros confiarme. Non chore. Señor, lévame pronto. Non chore, me que era unha broma miña. Vai mar do meu tamén, para facer, home, porque casi me dá aquí un infarto. Xusto se me acabou a pila ao chirme cando iba a empezar a falar. Pero estou aquí de broma, Dios mío, escapanse máis horas de vida, Dios mío, que estou morrendo. Vai morrer, vai Estou morrer, vai acabando de... Mírame os pulmóns, que eu vou a voar, respiro moi mal. Ten dificultades. Ai, Espere, déxeme ver, mírame os vamos. pulmóns. Vamos a mirar como vou escultar, a ver que ten aí. Morro. Conto. Morro. Tengo que ten moito conto, déxeme mirar. A ver. Ai, Espera que está frío. ai. Ai, que desta me voume. Ten aquí. A ver, colla aire. Bote. Colla. Bote. Ah, pues está normal, esto non lle... Ei, espera aí. Respiro moi mal, Espera que trae aquí, espera que trae aquí. Espera. Ou mal. Espera que fai este con unha faixa posta, que fai con esa faixa posta? Aí está. Comprei na teletienda tamén, que sei que vai moi ben para baixar a barriga. Unha faixa reductora. Sí, sei que vai moi ben para a barriga. A barriga non sei, pero o pulmón claro que lle baixa. Póñase de pé, póñase de pé. Trae aí apretada, parece un embutido, Dios mío. Pero ponde vai? Xa verá como ahora millores, ve. Que? Carallo, quedei no ceo. Oh, me iba a quedar no ceo. Parece que foi Dios. Pois era deste. Señor, Dios mío, señor, dame paciencia. Compra moito na teletienda, Se collín outro aire. É moito de comprar. Non lle daría tamén por comprar na teletienda os aparatos istres que venden para alargar o miembro. Porque está moito de moda comprar. Vai. Xa porrachá, eu Vale, deso vale. non preciso que eu do aparato sempre anduvo moi ben servido. Vale, que eu di. Agora o que comprei son as zapatillas esas que din que lle deixes caer un ovo e rebota. Mira, seu, é que van ben. Se van ben, comprei unhas que... Xa é unha estafa, meu filho. Velo. Deixeille caer un ollo, un ovo, xa fouseme de todo dentro da zapatilla, Dios mío. Xa o peor non foi eso. Velo. Peor foi que chegou generoso e calzonas. Pillou un cabreo que volvín outra vez dormir do hotel toda a noite. Ai, que vou morrer, Dios. Foi dormir no can. Eu morro. Pero, a ver, usted o que ten é malestar general por culpa de dormir no can. Usted non vai morrer, ame, deixe Morro, de estar. morro. Que non morra, ame, que non morre, que vai morrer. Noto, mire, Pero por que se lle mete agora na cabeza que vai morrer, ame? Que non morre. cousa do meu abuelo. Carallo, seu abuelo. Pero hostia, lle vive seu abuelo. Non, carallo, hai máis de 20 anos que morreu, como vai vivir? non me salían as miñas contas. Pero morro. Morro. Por qué? Porque agora sei que está aquí ao meu lado. Ah, está ao seu lado, Noto a miña vez. É grave se está ao seu lado. Sinto a súa presencia. Veu, usted veu, claro, veu.
Non, carallo, ver non o vexo, se o vexo xa vos reconsulto que era feo como o demo, home. Non, pero noto, noto aquí ao meu lado. Se non o ve, entonces por que di que o nota ao seu lado? Por como dixo o vidente, ese que sale na televisión. Que vidente, home, que O vidente? Melenas ese díxome que estaba aquí ao meu lado. Pero usted que foi indo ao vidente? Vidente chameino para que me dixera os números da lotería. E díxome... Dixo o número da lotería e dixo que estaba o seu abuelo ao seu lado. Dixo. Tócate las narices. Dixo, home. dixo unha cousa. Bueno. Meu abuelo se ergueu do nicho é para me levar candel, que senón non se erguía que era no fallao como as cabras, la madre que lo parió. Saliu usted no fallado, entonces. Non se ría que Vale, estou vale. acabando de morrer. Non morre. A ver, usted non vai morrer. A ver, se cada morre do susto cando lle veña a factura do teléfono, porque esas chamadas, ojito, Son cara. Son caras. 500 euros mínimo vai meter pola chamada. Como di? Home, non, que va. E depois, aparte, eu teño que lle cobrar a consulta. Usted veo aquí, eu teño que lle cobrar os meus 300 euros de rigor. Claro, son 300 euros de consulta. Hai que pagar. Ai, Dios mío, querido mío. Case millón. Vou ir ao notario, vou facer un testamento. Eu quero cobrar. O testamento é igual. Non se preocupe, home, que xe lle vou deixar de herencia a Lucera. Lucera, que é unha finca por aí abaixo, un Marbella. Non, home, non, Lucera é unha ovella que teño. Bueno, claro. Pero sempre trai 2 añiños, é moi boa. Pero eu para que quero unha ovella? É moi boa, home. Moi boa, xa vai. Pero unha ovella non valerá 300 euros, non? Esta sí que esta ten pedigrí. Aí ten pediría a ovella. Toma lá, notario. Bueno. Xa arreglamos despois. Pero... Toma, notario, falloso. Xa che deixarei. A ti vou che deixar a Rosiña. E Rosiña que? É unha jaliña, pero pon todos os días. E a ti vou che deixar ao Tobi, que eres bo rapaz. Pero Tobi Toma. non pon nada. Tobi eche moi boca, e come un pouquiño. Que poña todo no lote do Outra. doutor, non pasa Claro, nada. si todo po doutor. Bueno, amigos, atención ao que vende contado. Isto é o que vende